Vamos a empezar esta roda de prensa na que pretendíamos facer dúas valoracións. Unha primeira que ten que ver un pouco ca situación concreta na que nos atopamos neste momento dentro do sector lácteo, e unha segunda que ten que ver que apenas queda mes e medio para que termine o plazo para articular as posibles reclamacións dos gandeiros frente ao pacto de precio das industrias. Inda que son dous temas aparentemente distintos no tempo, pois teñen moito que ver. Teñen que ver ca situación de que un país deficitario como España, donde non abastece o seu mercado, donde toda a produción española, incluso agora despois das cuotas, co incremento significativo que houve da produción, apenas abastecemos o 75% do noso mercado e que, polo tanto, nunha situación de economía de mercado, de oferta e de demanda, deberamos estar situados de forma permanente na banda alta de precios dentro da Unión Europea. Lonxe deso, denunciamos de forma reiterada, sin que nadie que teña poder executivo, goberno central, goberno autonómico, faga nada por cambiar esta situación, síguese mantendo, como digo, pese a ser un país deficitario, os precios máis baixos de toda Europa, e Galicia, como comunidade autónoma produtora de case o 40% de toda a leite de España, pois cos precios máis baixos dentro de todas as comunidades autónomas. E isto só se dá explicado, como falarei despois a posteriori, si hai unha certa convivencia, coincidencia, complicidade entre as industrias para evitar unha escalada de precios e unha complicidade e unha actuación da distribución polo peso que o leite líquido ten no mercado español para utilizar o leite e indirectamente, polo tanto, os gandeiros como produto reclamo para ganar clientes e, polo tanto, utilizalo sempre nesa línea de venta a pérdidas ou rozando esa venta a pérdidas, que é imposible que haxa unha remuneración xusta que permita vivir dignamente a unha profesión tan esclava e tan comprometida como é a da ganadería, que durante toda esta pandemia demostrou que máis alá dos riscos estuvo ao frente das súas explotacións garantizando o abastecemento da distribución, garantizando o abastecemento do conxunto da población. Vimos a denunciar neste momento, como consecuencia da pandemia, un colapso do mercado de exportación de países como Alemania e Francia, países moi excedentarios que producen moito máis do que consumen, que ao ter un retraimiento no consumo interno e ao caer as exportacións, estaban utilizando o mercado español como sumideiro dos seus excedentes. Somos conscientes, non vivimos nun mundo utópico, de que estamos dentro da Unión Europea e de que existe un mercado único. Por lo tanto, a nosa denuncia non é que non poda entrar leite de Francia ou queixos de Alemania no mercado español, pero sí a nosa denuncia é que non poden entrar rompendo as reglas de xogo de oferta e demanda e de libre competencia. Non pode entrar leite de Alemania e de Francia pagando os seus gandeiros a 35 ou 37 céntimos, en cisternas en España a 14 ou a 17 céntimos, porque estamos nunha clara situación de dumping ilegal e que, polo tanto, hai un único responsable que permite esa situación, despois de haberlo denunciado desde Unións Agrarias, que as distintas comunidades autónomas que teñen as competencias para investigar que cisternas están entrando nas plantas situadas na súa comunidade autónoma e de comprobar cal é o destino dese leite que está entrando fora de precio de mercado, porque non olvidemos que en España hai unha obrigatoriedade de identificar en todos os produtos lácteos o orixen do leite co que foron elaborados. Por lo tanto, reiteramos que non nos opoñemos tanto á entrada de produtos lácteos de fora, porque só producimos o 75% do noso consumo, pero advertimos que só o Goberno Central e só a Xunta de Galicia serán responsables se permiten que se sigan mantendo estas situacións ilegais
que podan ter a tentación as industrias de querer facer un axuste de precios á baixa aproveitando estes saldos de cisternas a 17 céntimos que podan vir destes países de forma ilegal. Coincidindo con todo eso, tuvo lugar xa no ano 2011 unha demanda presentada por Unións Agrarias na Comisión Nacional de Competencia. Unha demanda que poñíamos de manifesto dous feitos que se siguen mantendo por desgracia anos despois. E, polo tanto, pese a que hai unha resolución da Comisión Nacional de Competencia sancionando as industrias, non deixa de ser unha certa constatación do fracaso porque o que nos perseguíamos non era tanto unha multa millonaria ás industrias, senón cambiar a regla de relación de negociación entre industrias e produtores. E, 10 anos despois, síguese dando esa situación de unha posición de dominio da industria que impón de forma unilateral un precio e dunha distribución que sigue utilizando leite como produto reclamo. Como digo, en setembro de 2011, Unións Agrarias, única organización que presentou esa demanda, denunciaba a utilización por parte da industria de un acordo de precios para impedir que os gandeiros cambiaran de empresa, para impoñer de forma unilateral un precio á baixa, e denunciábamos tamén a utilización da leite por parte da distribución como produto reclamo. Esa denuncia foi tomada a trámite pola Comisión Nacional de Competencia solo na faceta da ilegalidade do pacto entre a industria, archivando a denuncia que para nós é tamén moi importante porque é de onde parte o problema que é da distribución. Esa denuncia, presentada por Unións Agrarias en exclusiva na Comisión Nacional de Competencia, tuvo unha primeira resolución no ano 2015 donde sanciona con cerca de 88 millóns de euros as industrias lácteas por pactar precios desde o ano 2001, por poñerse de acordo para repartir os gandeiros, por impedir o libre funcionamento do mercado. Os distintos recursos presentados polas industrias na xusticia ordinaria obligou a que algunhas destas industrias, que foron todas condenadas por estas prácticas, se decretara que había que, por un problema de tempo, de prescripción, non se lles podía sancionar, inda que si aparecía acreditado a comisión destes delitos. Houbo un problema de forma na comunicación a unha das industrias e se obrigou a volver a correxir estas notificaciones e no ano 11 de xulio do 2019 a Comisión Nacional de Competencia dicta unha resolución donde decreta probado que a industria pactou precios entre o ano 2001 e 2013 e sanciona cunha multa millonaria de máis de 80 millóns de euros que neste momento está recorrida pola totalidade destas industrias na Audiencia Nacional. Nese recurso ante a Audiencia Nacional, a única organización e o único interlocutor personado é Unións Agrarias, polo tanto, estamos neste momento no día a día tratando de acreditar que a sanción imposta pola Comisión Nacional da Competencia reúne todos os requisitos e é conforme a direito. Desde este momento hasta o 11 de xulio, ábrese a posibilidade de que todos os gandeiros que hayan vendido leite entre o ano 2001 e 2013 podan reclamar individualmente frente a estas industrias que pactaron precios unha indemnización por o enriquecimento ilegal da industria por ese precio menor que lles pagaron, que en todo caso vai a supoñer máis do 10% do valor da leite entregada. Neste momento
estamos vendo no mercado ofertas de moitos despachos de abogados de Madrid, de Barcelona, ofertas de fondos de inversión que, ante a seguridade de que estas industrias van ter que indemnizar a todos os gandeiros, están tratando de conseguir os encargos por parte dos gandeiros a cambio de quedarse cunha parte importante, cun 30 ou máis das indemnizacións conseguidas. Dado que somos unha organización agraria que iniciamos o proceso desde o primeiro momento, que está, como somos os únicos personados na Comisión, na Audiencia Nacional, e que a nosa obrigación é representar o conxunto de gandeiros de Galicia, estamos poñendo en marcha unha campaña de información a todos os gandeiros que venderan leite entre 2001 e 2013 para ofertarlles a posibilidade de xestionarlles a reclamación frente a todas as industrias de forma totalmente gratuita durante todo o proceso, sin coste de abogados, sin coste de procuradores, sin a necesidade de ter que facer ningún tipo de seguro frente a posibles responsabilidades se perdera, sin ningún tipo de coste de informes periciales, única e exclusivamente para todos e cada un dos afiliados, a cambio dun 10% do que se consiga. Por tanto, o noso obxectivo primeiro é de que a maior indemnización que se poda conseguir quede no bolsillo dos agricultores e gandeiros, porque non somos un despacho que busque un lucro neste proceso, non somos un fondo de inversión que busquemos un beneficio deste proceso, senón simplemente o noso obxectivo é que desde o 2011 que iniciamos a denuncia, que conocemos o proceso desde o primeiro momento, e que somos os únicos que vamos a ter non só acceso ao procedimento, senón que formamos parte da confirmación desta sentencia na Audiencia Nacional, temos máis que acreditada a solvencia e temos máis que acreditada que o noso obxectivo non é lucrarnos con este proceso. Por tanto, quero aproveitar o momento para facer un chamamento a todos os agricultores gandeiros que venderan leite, estén jubilados ou non, sigan producindo ou non, para que utilicen as oficinas de Unións Agrarias por todo Galicia para presentarnos a súa documentación e que de forma totalmente gratuita hasta o momento final que atoñamos a indemnización e só a cambio dese 10% para todos os afiliados tramitaremos este procedimento. Temos medios propios, hai neste momento máis de 9 abogados en plantilla que faremos con medios propios e, por tanto, con un único obxectivo de defender os intereses de que o gandeiro cobre o máximo posible. Temos a capacidade profesional porque fomos os únicos que demos levado hasta aquí a todas e cada unha desas industrias que están neste momento procesadas. Temos a autonomía suficiente para haber acreditado durante este tempo que non nos temblou a mao para denunciar a multinacionales lácteas, a cadenas de distribución lácteas e que, polo tanto, o único interés neste proceso é que cada agricultor e gandeiro recupere unha parte dese precio que se quedou a industria por haber pactado precios. Somos conscientes da dificultad que pode ter moito agricultor e moitos gandeiros para conseguir as facturas desos anos. Para iso temos o procedimento, dado que son anos suxetos a un sistema de cuotas, para, desde a propia organización agraria, desde unións, solicitar a través do Ministerio unha copia de todas as liquidacións feitas pola industria nese proceso. Non estamos querendo poñer en cuestión a viabilidade ou o futuro das industrias. Que nadie teña a sensación de que estas multas millonarias poden poñer en cuestión o funcionamento da industria. En todo caso, estamos pedindo que nos devolvan unha parte dos cartos que de forma ilegal lle estiveron retenendo a cada agricultor e a cada gandeiro durante todo ese proceso. Calquer gandeiro
que queira reclamar estas cantidades ten a posibilidade de facelo nas oficinas de Unións Agrarias antes do día 11 de xulio, porque ten que ser consciente que a partir de aí prescribiría a posibilidade de poder reclamar frente ás industrias. Somos conscientes de que neste momento queda prácticamente un mes e medio, polo tanto, todas e cada unha das persoas que teñan interés que se personan. Neste momento estamos articulando máis de 1000 demandas xa no conxunto de Galicia, estamos articulando desde os propios servicios xurídicos de Unións Agrarias as demandas de gandeiros de Castilla, León e de Asturias e queremos facer un último esforzo para que todo gandeiro que vendera leite entre o 2001 e 2013 proceda a reclamar. Si lle ofrece seguridade, porque conocemos o proceso, porque só nos debemos aos gandeiros os servicios xurídicos de Unións Agrarias que veñan da nós, e senón que o faga donde considera oportuno, que si é importante, e que reclame o que é seu. En Lugo estamos falando de que hai máis de 8.000 gandeiros que entregaban leite nese momento, polo tanto susceptibles de reclamar. A media de indo por abaixo, que só se aceptara un daño do 10%, que nos entendemos que é máis porque o diferencial nun país deficitario non pode ser con respecto á banda baixa, senón a grande, pero en todo caso, solo collendo o mínimo da experiencia de outras sentencias, estaríamos falando dunha media solo de daños de máis de 60.000 euros por explotación, máis os intereses correspondientes desde ese momento. Por lo tanto, estamos falando dunha media por explotación o suficientemente importante para que, non tendo ningún coste económico para ningún gandeiro, nadie valora a posibilidade de poder facer a reclamación de que lle devolvan os seus cartos. Non se trata de pedir nada que non sea de cada un. Había 32.000 explotacións. É certo que habrá explotacións que foron decrecendo, polo tanto, algunhas que só podrán reclamar un ano porque cerraron o seguinte, outras que teñen 3 anos, outras que teñen entregas a 3 empresas distintas, porque a reclamación ten que ser individual e frente á empresa que lle entregaron cada un deses anos. Por lo tanto, o número de expedientes que se podían dar son incluso moitos máis. Si dadevos conta que no 2000, había 32.000 explotacións e hoxe só quedan 7.040, non? E neste momento, para poder reclamar, que todos aqueles que, ainda que estén jubilados, se entregaron leite despois do 2000, foran os anos que foran, teñen direito a reclamar un porcentaxe sobre cada litro durante os anos afectados pola sanción. Certo é o que decía Roberto, non son todos os anos e para todas as empresas, hai algunha excepción como ano 2005, donde non, dentro do expediente da Comisión Nacional de Mercados e a Competencia non está ou non aparece reflejado a comprobación de que efectivamente se produce este tipo de comportamentos, pero independentemente deso, depende das industrias. Certo é que algunhas teñen unha afectación de prácticamente todos os anos, entre 2000 e 2013, e outras realmente non teñen tantos. Non están presentadas as 1000 demandas, é dicir, estamos no proceso en estes momentos de recopilación de datos, é dicir, de firmar os compromisos, obviamente, cos servicios xurídicos de Unións Agrarias, con Unións Agrarias en definitiva, e en estes momentos estamos por encima das 1200 personas que teñen decidido xa de forma real presentar a oportuna demanda de reclamación de cantidad por esa responsabilidade extracontractual por la responsabilidade das industrias en este tipo de prácticas ilícitas. Participamos deste proceso desde o inicio, nesa primeira denuncia que presentábamos dentro da Comisión Nacional, estuvimos personados en todo o expediente, todo o procedimento seguido dentro da Comisión, hasta a resolución que se emite o pasado día 11 de xullo do ano 2019, e a partir de aí, lógicamente, tamén estamos personados, sabedes que sí está cerrado, digamos, o que é o procedimento administrativo, pero agora se abre a posibilidade de que as industrias presenten o contencioso administrativo, cuestión que hicieron prácticamente todas, que fixeron prácticamente todas,
diante da Audiencia Nacional e, por lo tanto, como Unións Agrarias, obviamente, seguimos en este proceso, ahora personados na Audiencia Nacional para que haxa unha resolución firme pola vía dunha sentencia deste contencioso administrativo que acaban de presentar todas as industrias afectadas por este expediente. Non fai falta ser afiliado para que desde os servicios xurídicos de Unións Agrarias levemos o asunto e, por lo tanto, non hai ningún tipo de problema en asesorar, explicar e tramitar, en todo caso, a demanda, en su caso, daquelas persoas que non son afiliadas de Unións Agrarias queran utilizar o servicio xurídico.